Bueno, hola, moi boas tardes ao pleno correspondente ordinario deste mes de outubro. Sométese a aprobación as actas número 8, 2017, do pleno extraordinario do 21 do 8 e a 9 do extraordinario urxente do 13 do 9. Non está a acta do último pleno ordinario porque aínda non se extractou ao estar de vacacións aos servizos de secretaría. Entón, se teñen algo que dicir das actas 8 e 9, é o momento. A ver, eu sei que recolle esas cousas así sucintamente, pero exactamente o sentido da miña intervención pois non era eso. Decíamos que había que intentar no punto do recoñecemento extrajudicial. Intentábamos decir que era necesario corrixir esas irregularidades que dan lugar a eses informes de reparo que despois di que xa quedan para facturas sucesivas, xa se conta que van a seguir vindo no mismos. Entonces, decíamos tamén que se a corrección desas irregularidades pois non se pode facer por a falta de persoal, pois se fora necesario, pois que se reforce o departamento. Era nese sentido. Algunha máis? Pois, engadindo esta corrección, sometemos a aprobación, votos a favor das actas. Bueno, hai que ir unha a unha ou van a... Ben. Pasamos ao apartado de mocións. Como sempre, dicir que íase incluir un punto no orden do día que era a aprobación se procedera da liquidación. Estivo xa o martes aquí, sí, daríase conta, pero para non traela e perder un día de consulta, decideuse convocar un pleno extraordinario nos vindeiros días. Entón, no primeiro aos 10 días, seguramente de novembro, teremos un pleno extraordinario onde se dará conta da liquidación e máis tamén algún outro aspecto económico. Dicir eso, que o traballo estaba feito para o martes, pero un pouco por non mandalo xa unha vez convocado o pleno, decideuse retrasalo para os primeiros días. Entón, pasamos ao apartado de mocións. Defende primeiro urxencia moción do BNG de explotación mina de Touro e o Pino. Defende urxencia, despois votamos e continuamos. O pasado día 25 de agosto publicouse que un informe que a explotación minera San Rafael, situada nos concellos de Touro e o Pino, queren facer unha minería a ceo aberto de casi 7.000 hectáreas, e que nos parece que isto pode influir repercutir na carga contaminante en todo o río Ulla. Moitas grazas. Votamos votos a favor da urxencia. Pasamos agora a debatela. Como dixen, esta explotación minera pode poñer en grave risco a carga contaminante do río Ulla. Este tipo de explotación pode ser un método económico e rápido para traer os minerais, para extraelos, pero isto fai que sea unha cousa moi apetecido por a minería, pero son moi lasas en materias medioambientais. Todos estes refugallos de rocha, de pós, contaminando grandes cantidades de agua, pode ser perxudicial para o medio ambiente e, segundo o INE, este tipo de industria xera o 75% dos residuos industriais do Estado. As consecuencias, como dixen, teñen que ver coa destrucción da capa superficial de terra, deixando un paisaxe inerte, afecta a acuíferos, a cursos de agua e pon en peligro a flora e fauna, especialmente a riqueza piscícola, e non podemos esquecer que xera un fluxo importante de recursos que poden repercutir nos concellos.
Neste senso, decir que o río Uño valla ás nosas ribeiras, desemboca nunha zona potencialmente moi produtiva como son os lombos, e é de agardar que ese arrastre de contaminantes ou calquera incidencia aguas arribas traia consigo a repercusión na nosa ría. O Concello non pode quedarse cos brazos cruzados e confiar a cegas nas medidas correctoras propostas pola empresa, e moito menos o seu cumprimento. Sírvanos como experiencia os danos producidos pola explotación anterior ou exemplos de malas prácticas na minería que están na mente de todos nós, como foi a de Aznacollar. E por todas estas razóns que este grupo municipal do Bloque somete a debater por este pleno as seguintes propostas. Aprobar as legacións que foron incluídas na moción, que foron postas a disposición dos concelleiros, para garantir que o entorno natural da nosa ría non se vai a ver afectado, ao igual que as persoas, e instar ao Goberno galego a que as concesións sobre este tipo de industrias se prime a conservación do medio natural e a seguridade e a saúde das persoas. Moitas gracias. Ten a palabra o voceiro de Rianxo en Común. Nos imos apoiamos a moción por motivos obvios, non? Está na conca do Ulla, co cal acabará, ten moitas probabilidades de moitos componentes que se usen ali de que acaben na ría e de que acaben perxudicando a ría. Claro, esas son contas que non parecen botarse cando facemos o cálculo económico da explotación mineira, non? O que son as tangenciales, non? É dicir, por un lado crea unha riqueza X, supostamente, pero ao mesmo tempo está perxudicando outros sectores. Supoño que perxudicará ali, non o sei, pero moi probablemente perxudicará aquí, porque aparte de que nas alegacións vai recollida a pluviometría da zona, tamén vai recollido que son usuarios intensivos de agua, usan como alrededor de 2,5 millóns de litros de agua todos os días, co cal esa auga vai acabar en algún sitio. Moita dela vai acabar aquí, non? A parte de todo, como a maioría, despois, máis adiante, volveremos sobre ese asunto, a propósito dunha moción nosa, pero digamos que a riqueza que crea a minería moi pouca queda aquí, porque son empresas que nun 90% cun accionariado de fora de Galicia e un 70% incluso fora do Estado español, son moitas delas americanas, canadienses, son os que levan a parte isto e os que quedamos cos prexuicios somos nós, e tampouco fai falta irse á balsa de Analcoller, temos un aí moi cerca, en Monteneme, que precisamente estes días está dando problemas, porque resulta que eso abandonouse aí, resulta que, rompeu a balsa no seu momento, denunciouse, a empresa non se fai cargo, pero é que a aseguradora tampouco se fai cargo. Co cal, quen se vai ter que facer cargo deso é a administración pública, etc. Entonces, recoñecendo que unha certa labor mineira pode ser necesaria, pois nos opoñámonos firmemente tamén a de Touro. Partido Socialista. Gracias. Nos tamén ante isto, sin decir non porque non, nin sin coñecer exactamente o proxecto, entendemos que hai que aproveitar neste momento de alegacións para que se tomen todas as medidas de precaución para que non se dañe o medio ambiente nin as persoas, e máis cando, ao mellor, aínda que está moi lonxe Touro e o Pino, pois pode chegar a afectarnos nos lombos do Ulla. Nada máis.
Partido Popular. Gracias. Neste momento estánse a recadar os informes sectoriais precisos, estánse estudiando todas as alegacións. A aprobación deste proxecto estará ligada, como sempre, ao cumprimento das garantías urbanísticas, medioambientais e técnicas requeridas. Unhas garantías que son as mesmas que estableceu o Goberno do Bipartito en 2008 coa Lei de Ordenación de Minería. De feito, durante a etapa do Bipartito, desde setembro de 2005 ata marzo de 2009, outorgáronse máis de 100 permisos de investigación e 43 concesións de explotación. Polo que é imposible de entender esa negativa a todo o que sexa minería sustentable en Galicia. O sector mineiro representa 1% do PIB galego e 5.000 empregos directos. Por iso non entendemos que estas críticas. Mentras uns deciden criticar por criticar, a atitude do Goberno da Xunta é de respeto, porque vai respetar a legalidade, a veracidade e hai que respetar a actuación pública. Volvo a repetir que este proxecto só se vai levar a cabo se se garante o cumplimento das normativas urbanísticas, medioambientais e técnicas según a lei que vostedes mesmos aprobaron no 2008. Mais nada, grazas. Se hai lei ou non había, en todo caso, a oposición de calqueira tipo, desde o BNG a calqueira tipo de minería de ceo aberto é palpable. Estamos pola erradicación da minería en xeral a ceo aberto en Europa neste momento. E a mina de Touro sempre foi obxecto de alegacións e de protestas por parte dos veciños porque xerou desde un primeiro momento moitísimos problemas, tanto na contorna, cos acuíferos, moito do que aparece reflexado nas alegacións. E incluso hai unha diferencia que no seu momento todos os concellos coa lei do bipartito que menciona podían en calqueira momento presentar alegacións sin darlle un prazo e iso encargouse o Partido Popular tan pronto chegou de limitar intentando que se pasa desapercibido, pois que non chegue. Bueno, nós presentamos un modelo de alegacións, sumámonos a algunhas alegacións que se están presentando, pois, efectivamente buscando todas as garantías e intentando paralizar iso. Do modelo de garantías sabemos e coñecemos a carta blanca que se lle dá a ENCE na ría de Pontevedra, e non queremos que tamén se lle dé unha carta blanca a unha minería a ceo aberto que non debería estar neste momento funcionando. Mencionaba o do Monteneme, poderíamos funcionar os danos aos acuíferos das minas de wolframio que tamén ocasionan en Lousame, é dicir que non hai tal garantía. O que hai é pois un intento, pois efectivamente, de salvar intereses privados, como hai tamén, podemos sacar a colación cando se fala da lei de aquicultura tamén, unha ría como é a nosa, rica nun produto como é o mexillón, para que se toca, para que se intenta traer outro tipo de, con todos os parabéns científicos, como poderían ser as granxas de salmón ou as granxas de non sei que, e ao final tiñan entrada na nosa ría con todos os parabéns do Partido Popular, non? Parabéns científicos, parabéns legais, salvagarda de non sei que, e para unha cousa que temos, que é a riqueza da nosa ría, que bastante problema ten neste momento, como é a zona dos lombos, de contaminantes, de presenza de metales pesados, de problemática co bicho, como a artilia, etc., un elemento máis non faría senón ir para cara a progresiva degradación da ría. Como para nós, a principal fonte, a parte dese 1% que pode mencionar de PIB da minería, para nós o fundamental e que representa bastante máis do Produto Interior Bruto do que se produce na nosa ría é a pesca, é a acuicultura, é o sector bateiro, o sector pesqueiro. Defendemos que non se faga un aproveitamento nunha mina moi perigosa e que pon en perigo ese sustento que representa bastante máis na economía da comarca que o que pode representar a minería en Touro. Por lo tanto, reiteramos a moción que conleva, como ben aí ben explicado, de ser aprobada tamén a presentación desas alegacións á mina de Touro. Entón, vamos pasar a votación. Non pode contestar? Non, creo que quedou bastante explicado. Non, acostumbrado non estás, que normalmente se te deixa cancha libre para que fales o que queiras. Si, home, a todo mundo, máis ou menos, pero eu creo que quedou bastante explicadas as posicións no turno de expresión e tócame pechalo e así a facemos. Entón, votos en contra,
Abstencións? Votos a favor? Queda aprobada. Pasamos á seguinte, que se non me engano, buscaríamos de defender a urxencia e o texto entre as tres que hai referidas aos lumes forestais, para pasar despois a votar os acordos correspondentes. Entón, de maneira así bastante breve, defendemos a moción contra os lumes. Xa digo, sería intentar defender as tres conxuntas, debater as tres conxuntas, unha que hai presentada polo BNG, outra polo PSOE e outra por Rianxo en Común, defendendo un pouco ao acordo, sin necesidade de ler as tres ao completo. Vale, entón, defender a urxencia voceira do BNG. Ante a vaga de lumes forestais que veñen de arrasar Galicia e que provocou en 4 días a morte de 4 persoas e que puxo en grave risco núcleos urbanos e miles de persoas viron o lume nas súas portas. Moitas grazas. Ben, votamos a urxencia, votos a favor. Pasamos a defender brevemente. Bueno, ante a política forestal da Xunta de Galicia que non comete as medidas que deberían poñerse ante nos terreos forestais e ante a desleixación que fixo no 2007 cando por primeira vez había unha lei de prevención en defensa contra os incendios forestais e que o PP derrogou sin máis argumento que o desprecio pola autoría de quen fora feito e sin implementar ningún modelo alternativo, acordaron a pura e simple eliminación de medidas que se habían feito para avanzar na política de prevención e de ordenación forestal que para o que vemos en todas as mocións é o que os tres grupos políticos estamos vendo. O Goberno abreu a posibilidade de reforestar tanto terras agrarias como repoboacións forestais en terras adicadas a labradío, a prados, a pastos, aumentando así o desorden territorial e disminuindo a posibilidade de incrementar a explotación as explotacións e aumentando o perigo dos incendios e dando así paso ao abandono do mundo rural. Tamén reduceu á mitade a obriga de xestionar a biomasa vegetal, pasando dunha franxa de 100 metros alrededor dos núcleos a reducilo a 50 metros ou a 25 dando pulo a que se pudera así plantar eucaliptos, acacias en calquer sitio. Estas reformas nós entendémolas que, como ben dixo o alcalde, pois é darlle, permitir ás grandes empresas como ENCE pois especies que lles favorezan, pois é polo que todos estes grupos políticos traemos a moción para que desde a Xunta de Galicia se desenvolva unha política forestal. Paso a ler os acordos de todas as mocións, ou cada quen lee os acordos que trae para que coinciden en moitas. Pola nosa parte, instaremos á Xunta de Galicia a que unha política forestal de desenvolvemento rural reverta o abandono dos núcleos rurais e das explotacións agrarias e forestais, realizar de xeito consensuado coas restantes forzas políticas, axentes sectoriais e sociais implicados as modificacións legislativas necesarias para poñer en valor o solo forestal e que se regule adecuadamente os problemas estruturais de ordenación do espacio rural e de medidas preventivas, que se acometa unha política forestal baseada no aproveitamento multifuncional do monte e na reversión do monocultivo de especies pirófitas,
establecer un único protocolo de emerxencia a nivel nacional que evite a descoordinación e dispersión xeográfica e de mandos, e un quinto, asumir as responsabilidades en materia de prevención mediante unha maior implicación dos distintos forestais en colaboración cos concellos en materia de limpeza e de vigilancia, o establecemento e mantemento de faixas de protección, incrementar os orzamentos para esas liñas de axuda destinadas á limpeza na primeira parte do ano natural e previa á entrada no período de risco, e tamén reformular o Servicio de Defensa contra Incendios Forestais dunha forma integral e baixo mando único, eliminando así as brigadas municipais, de xeito que se garanta a súa coordinación, profesionalización e homologación tanto en formación como equipamento e condicións laborais. Por parte do SOE... Non está inscrito nos mesmos términos, pero moitos coinciden, algún creo que non, pero vou a ler os que temos nós. Primeiro, conformar un grupo de traballo plural que conte coa participación das forzas políticas de todos os niveis da administración, forzas e corpos de seguridade e membros dos equipos de extinción, expertos profesionais e académicos que afronten de maneira global o problema do monte galego e a existencia reiterada de incendios e vagas de lumes. 2. Cuantificación dos danos causados polo lume en Galicia no 2017. 3. Poñer en marcha por parte da Xunta de Galicia as medidas necesarias para evitar a erosión e deterioro dos montes queimados, evitando tanto a súa degradación como a contaminación de cauces, manantiais e bancos marisqueiros. 4. Dotar as medidas anteriores con orzamentos suficientes por parte da Xunta para poder levar adiante as citadas medidas. 5. Solicitar aos grupos políticos representados no Parlamento de Galicia a que se comprometan de maneira unánime a apoiar un investimento sostido e continuado dun aumento das partidas orzamentarias destinadas á prevención dos lumes no monte que sexan suficientes para consolidar unha estrategia galega contra os incendios. Nada máis. Ríanse en común os seus acordos. Bueno, a nosa moción tiña máis ben unha... Bueno, tiña unha intención así xenérica e tiña tamén unha intención máis local. Entonces, bueno, pois así nos aspectos xenéricos sumámonos un pouco a petición, pois fundamentalmente bueno, pois do que poderíamos chamar un pacto polo monte, non, no que participen pois os partidos políticos, as asociacións e todo eso. E sí que nos parece, e non é buscando ningún tipo de culpabilidades neste momento, que as terá que buscar a xusticia, se as ten que buscar, pero non era esa a intención da nosa moción. O que propoñemos nós como primeiro punto era que houbera unha comisión que investigara este último lume, porque este último lume, en palabras de expertos desde hai moito tempo, pode que sea o primeiro ou un dos primeiros lumes do futuro. Desde hai tempo os expertos veñen nos advertindo que con a acumulación de masa forestal do tipo que acumulamos en extensións como monocultivos e tal, pois hai previsións científicas que falan en Galicia, tendo que tamén en conta a dinámica climática, hai previsións científicas que falan en Galicia para en torno ao ano 2021, estamos no 17, parece que se adiantou, de incendios inapagables, de incendios que arden hasta que ardan, porque non é posible, como moito é posible mitigalos intentando protexer poboacións e tal, pero non é posible abordar apagar o incendio. Iso é o que falan as previsións científicas desde o principio deste século, desde o ano 2004, 2005, e non teñen bola máxica, simplemente fan cálculos en base ao clima e tal. Bueno, por iso a nós parecenos interesante que se analice como foi este incendio, porque foi un incendio distinto a como solen ser os incendios, a como solían ser os incendios. Ou, polo menos, ten algúns componentes novos. Parécenos interesante que se investigue. E despois iba máis centrado ao local. Iba máis centrado ao local no sentido de dizer, bueno,
pois, bueno, nós pedimos a quen o poida facer que revirta un pouco esta situación, pero, mentras tanto, teremos que intentar aplicar no local un pouco o que é a normativa, tanto da 3/2007 como da 7/2012, a Lei de Montes, non? E o que di en relación ás franxas alrededor das estradas, ás franxas alrededor dos clauces fluviais e das franxas alrededor dos núcleos urbanos e rurales. Entonces, pues bueno, sabemos que iso poderase facer da maneira que se pode facer, é un tema complicado, pero bueno, está aí porque a poboación está, ou sea, eu non sei se faces a mesma lectura que a min, pero a miña lectura é que hai situacións que poderan ser perigosas en función do que vimos, non a vivimos nós aquí esta vez, pero podemos vivir na próxima, sabemos como está o tema este, e eso. E despois, o último punto que poñíamos era a creación de unha, bueno, chamamos nosotros de un Consello Forestal, onde estuveran representadas as comunidades de montes, os grupos políticos de aquí, as asociacións de veciños e tal, por ver de afrontar este tema non só desde un punto de vista punitivo, sino que a xente o fixera de motu propio, non? Que non plantara a menos de 4 metros de onde non ten que plantar, etc. E tamén porque nese Consello poderan xurdir outro tipo de iniciativas que poderan ser apoiadas e que as hai, porque tamén no monte hai boas prácticas e que poderan prender aquí, ou boas prácticas que poderan ser incluso tamén apoiadas desde o Concello e tal, na medida posible, e bueno, que veíamos con bons ollos que se creara unha especie de Consello Forestal a nivel local. É o que recollemos un pouco nos aí, non nosos. Ten a palabra de feira do Partido Popular. Eu, con respecto ás tres mocións, bueno, despois é de Cerro Llaneiro, pero vamos a estar en contra tanto do BNG como dos socialistas. Vamos a estar de acordo con Rianxo Común, que de feito felicitos, porque de verdade foron os únicos que se preocuparon en aportar solucións e non por buscar máis problemas. Non sei, entonces entendo que se votan por separados. Vale, gracias. Vale, o Partido Popular de Rianxo quere, en primeiro lugar, dar o pésamo aos familiares dos falecidos nesta traxedia e apoia a todas as vítimas dos incendios. A moción que presenta o BNG é un documento plagado de mentiras que o único que serve é para facer máis dano en vez de para aportar solucións. Fai uns meses houve un atentado terrorista en Barcelona e a nadie se lle ocurreu dicir que era culpa do Ayuntamiento ou da Generalitat. Sería unha auténtica barbaridade. Entón, é unha vergoña que utilicen un tema tan serio para facer propaganda electoral, pero era vostedes coa vosa conciencia. Miren, Galicia non ardeu só, a Galicia queimárona. Unhas altas temperaturas, fortes ventos e baixa humedade, unha actividade incendiaria desaforada e uns fortes lumes que entraron desde Portugal con moita forza, chegando a saltar a barreira natural do río Miño. Todos estes elementos fixo que se producise unha tormenta perfecta. Isto foi o que forzou o límite a todo o dispositivo, 350 brigadistas, 5.600 efectivos, 220 motobombas, 40 PAS e unha veintena de medios aéreos foron mobilizados. Máis de 200 efectivos da Unidade Militar de Emerxencias UME. Trátase do maior operativo desplegado nesta época do ano e dun dos maiores da historia. Xunto con voluntarios de protección civil e de veciños dos lugares afectados, fixéronse fronte aos focos que se sucedían continua e simultaneamente e non paraban de crecer. Durante a vaga de lumes produciuse un total de 264 incendios. Ainda así, o 64% dos lumes acontecidos entre o venres e o luns quedaron reducidos gracias ao labor de todo o operativo. É dicir, 167 lumes foron parados antes de que o vento se estendese. Se analizamos o balance do verán, houbo este verán máis focos que nunca de incendios, pero arderon menos hectáreas, é dicir, dende o 1 de xuño ata o 30 de setembro saldouse cun 69% de hectáreas menos ardidas, é dicir, 14.000 hectáreas menos. Con respecto ao que din do tema do persoal, tamén están mentindo.
Explico por qué. O venres 7 de outubro, cando xa se decretou polas temperaturas altas e demais risco na zona de Ourense, a Xunta incorpora persoal das brigadas do SPDCIF que estaban de vacacións e autoriza a sustitución de persoal daquelas persoas que non se podían reincorporar. Tamén autoriza a sustitución de persoal das brigadas que estaban en situación de incapacidade temporal. O martes 10 de outubro, a Xunta motivou o reincentamento da actividade laboral do personal do SPDCIF da campaña de verán 3 meses, por primeira vez. Así ata chegar ao venres 13 de outubro. Declara situación de emerxencia que implica prolongación da encomenda de Traxa, 26 brigadistas, e encomenda a SEAGA de 125 traballadores. Contrátase 3 medios aéreos a maiores dos que xa tiñamos, moitas máis medidas. Polo tanto, dispoñíamos do maior operativo de medios que houve aquí nesta comarca. Do único que poden acusar vostedes ao Partido Popular é de intentar apagar os lumes. Vostede tamén insta a Xunta de Galicia a facer políticas de desenvolvemento, Miren, isto fixo noxe pola tarde, porque como vostedes mandan as mocións o lunes para falar con técnicos, porque eu non son especialista, entonces suelo mandar información a amigos técnicos que entendan un pouco, ou a consellería en moitos casos, estuven a mirar o investimento no rural. En marzo, infórmase de que vanse destinar 230 millóns de euros ao desenvolvemento no rural aquí en Galicia. E por comparar, porque eu non sabía dicir se era moito ou pouco, dixen, pois vamos a ver o que invertiron os señores do bipartito entre 2006 e 2008. Cada noticia de prensa que leía falábase de 30 millóns, 40 millóns, non sei, creo que hai unha diferencia bastante grande. Saben por que vamos votar en contra? Porque, como expliquei por todo o que expliquei anteriormente, que esta moción está chea de falsedades, simplemente por o simple feito de acadar votos con fins políticos, que a mí eso pareceme, vamos. Pero para nós o máis grave é que non se acordaron das víctimas. Gustaríanos que se agradecese o apoio a todos os profesionais que formaron parte do operativo, as forzas e corpos de seguridade e, sobre todo, a imprescindible labor da colaboración cidadá, que vostedes nin nombraron. Mais nada, gracias. Solo relates a do bloque ou tamén... Non, digo para... Xa vale para todos, vale. Digo porque, como vou contestar xa tamén, antes de pasar a votación, donde as dan, as toman. No ano 2007, 2006, todos eses anos houbo que aguantar moitísimas descalificacións por parte do Partido Popular, daquela candidato que andaba cunha mangueiriña polos montes presumindo con chaquetilla e con tal, e iso sí que era facer política. No, agora tócame a mí, vale? Bueno, agora tócanos a nós debater e pechar o turno de debate. Entón, tuvémoslo que aguantar. E tuvemos que aguantar acusacións de que quen prendía o monte era o goberno bipartito, de que non poñía medios era o goberno bipartito. Tamén se deron esas circunstancias de humidade, vento e calor, tamén se deron. Sin embargo, non se dubidou en atacar ao bipartito, que si estaban descoordinados, que si non había medios, que si non se limpaba o monte. Quero dicir, donde as dan, tómanas. E o que, si no seu día falaba, incluso se poden sacar por aí titulares desa época, de acusacións directas. Pouco menos era o Bloque e o PSOE os que andaban a prender lume ao monte. E tamén as vítimas que había tamén eran o Bloque e o PSOE directamente. Vale? Entón, esas houbos que aguantar. Houbos que aguantar no seu día. Lóxico é tamén que cando cambian as tornas, pois tamén, efectivamente, poida salir algo desa, digamos, carraxe ou dese enfado que hai daquela época, que provén daquela época. E, sobre todo, cando tamén votarlle despois de 9 anos, ou 10, que xa van, seguir coa cantinela do bipartito, tamén ten que haber. Tempo houbo de cambiar a política forestal, de ser absolutamente necesario. E se está vendo que é. A moción non só non é mentireira, sino de que fala. Usted nos daba toda unha serie de datos, e os datos que aparecían aí reflexan que a xente que estaba encargada nos montes da limpeza estaba na casa de vacacións, de días libres ou algúns cos contratos extinguidos, cando había avisos de que as circunstancias podían tornar, e a presencia de masa forestal no monte así o decía. Nas manifestacións que está habendo hai efectivos destas brigadas.
non están fora, e os propios bombeiros falan de descoordinación, os propios bombeiros das cidades falan de prohibición, e dos parques empresariais, ou perdón, dos parques de bombeiros das nosas zonas falan de prohibición, de poder ir aos incendios, se lles proíbe aos bombeiros dos parques acudir. Non poden ir botar unha man, teñen que esperar a que chegue ao casco urbano para poder actuar. E esa é unha queixa reiterada e non é ninguna mentira por parte dos parques de bombeiros. Hai unha instrucción, unha directriz de que os bombeiros permanezan nos seus parques e que non acudan a ningún incendio forestal, aínda que haxa en perigo algunha casa. E iso sabémolo porque aquí, afortunadamente, podemos ás veces saltarnos iso e cando hai perigo da escola ou de algún núcleo cercano, sí que están acudindo os dos nosos parques. Pero hai unha instrucción xeralizada aos parques de bombeiros para que non acudan e que sexan as brigadas forestais as que limpen e as que fagan a extinción no monte. E xa digo, afortunadamente, en algún momento aquí, este ano non foi necesario nesta última época, pero sí que tuvemos os nosos incendios en abril, nos meses do verán, que puxeron en perigo, entre outras, a escola de Rañó, e onde si acudiron os bombeiros da comarca despois de poder insistir e coa complicidade, efectivamente, para que estuveran ali presentes porque afectaba. Pero a instrucción, e o digo, e eles mesmos o din así, é que non acudan a ese tipo de incendios. Por tanto, convén matizar moitas veces o que se di. O que fala a moción, e o que fala en xeral a moción, é que é necesario cambiar o modelo forestal. Non chega. Que son necesarias moitas mans? Sí. De que é difícil facelo? Tamén. De que é necesario cambiar incluso as directrices que se dan porque é difícil encontrar os propietarios das franxas forestais. Se permitiu chegar moi cerca das casas e é ás veces complicado establecer ferramentas administrativas para multar, sancionar ou incluso de que o propio Concello ou a propia institución ou a propia Xunta pudera facer os labores de eliminar a masa forestal despois de pasarlle a correspondente conta ao paisano. Non é fácil facelo. Nós tamén dirá, bueno, pois o Concello non fai nada. Bueno, o Concello foi quen durante varios anos levamos tendo unhas brigadas que, aínda que a nosa moción pide que esas brigadas municipais pasen á Xunta, nós estamos cooperando e colaborando co distrito, realizando a limpeza das hectáreas necesarias, por colaboración, porque non queremos tampouco que se caia na cousa fácil de que, en Rianxo non asinaron convenio. En Rianxo asinamos todos os convenios co distrito forestal desta, da anterior e da Xunta que veña, para fomentar esa limpeza de camiños das zonas públicas de biomasa que se limpan, que son 20 hectáreas e que se realiza a limpeza todos os anos. Entón, por parte de Rianxo, cooperamos durante varios anos tendo 2 brigadas. Somos o Concello, independente do tamaño de toda a comarca, que máis brigada ten. Nós temos 2, cooperamos con 2 brigadas. Iso non o fai ningunha outra brigada, ningún outro Concello. Unha e media, un ano sí, outro non. Nós, desde que hai este convenio, levamos con 2 brigadas, contratando a 10 persoas no verán para realizar labores de mantemento e de extinción tamén de incendios. Non estamos de acordo. Iso non quita para que sigamos cooperando. Eu non estou de acordo e non estamos de acordo porque creemos no que di o texto, que deben ser brigadas profesionais, non 5 ou 10 rapaces con unha formación ás veces precarias e con equipos que ás veces non coñecen, teñen o primeiro contacto co equipo de extinción de incendios nos meses do verán. Pero aínda así colaboramos con 2 grupos, con 10 persoas contratadas durante 3 meses para a campaña de incendios, porque queremos cooperar, porque queremos que en Rianxo estea seguro e que haxa esa sensación, pero compartimos totalmente o texto da moción de que deben ser profesionais. Hai que ter un equipo suficientemente preparado porque o monte e o incendio non é unha coña. Hai que ter a xente moi ben preparada, é necesario un equipo profesional. E iso que non se está entendendo, se continúa contratando en precario para a tempada de verán, continúase racaneando, pásase nun mes de non ter prácticamente avións, o hidroavión, que é un dos que máis alivio dá, anúlanse e se vai ao modelo de helicóptero. Se paga unha fortuna por manter os helicópteros, cando tampouco é o máis efectivo nos nosos incendios. Entón, hai toda unha serie de cousas. E logo, a obsesión con o tema forestal de seguir apostando polo convenio con ENCE, seguir favorecendo ese monstro de expansión do eucalipto que é unha das especies que máis dano está causando ao bosque do país. Donde hai frondosas, donde hai bosque caducifolio, é máis difícil que arda. Polo menos
é unha barreira. O eucalipto non supón ninguna barreira, ao contrario, implica espallar. É necesario ampliar os límites, non chega aos 25, aos 50, todas as persoas que traballan no eido forestal saben que esas charamuscas pasan facilmente dun monte a outro. Falábame antes de vergonza tamén debería botarlle a culpa a Portugal de que os incendios de aquí, de Ancares, Courel, os que hai en Boiro, son porque veñen de Portugal. Bastante temos cos nosos incendiarios para achacarlle lá. Hai un problema grave, un problema serio, e eu creo que estas mocións, lonxe de que poidan ter matices, de que poidan ser achacables e tal, van nunha dirección que creo que é correcta nos seus acordos, que é cambiar a política forestal, outro modelo de explotación do monte, outro volver a ter unhas franxas de protección máis importantes, e eu creo que hai medidas que aparecen aquí que son importantes, incluso para os propios concellos, para que apliquemos, que sendo convidados de pedra, porque nós somos convidados só a aplicar, non hai medios que nos dean, nós contribuímos, os concellos contribúen, financiando boa parte desas brigadas, financiando boa parte das medidas e dos traballos dos equipos municipais. Non recibimos ningunha subvención. Falábame antes dunha cantidade repartida entre 313 concellos, había de dar 1 millón. Aquí non se invertiu 1 millón. En Rianxo non se invertiu ningún peso para políticas de fomento forestal. Non chegou ese diñeiro aquí. Irá a outros lados, irá con outras medidas, pero aquí non se está invertindo neso. Aquí colaboramos o Concello e a Xunta coas brigadas e acábate de contar. E logo hai outra medida que tamén aparece aquí reflexada, que eu creo que tamén é importante, de que é esa máxima de que os lumes apáganse en inverno. Chega o inverno e deberíamos estar falando dos convenios do ano que ven, deberíamos estar falando do despliegue das brigadas do ano que ven, deberíamos estar falando de subvencións directas ás comunidades propietarias de boa parte do monte de Rianxo, de subvencións ás comunidades de montes xa, neste momento, para que poidan desenvolver os seus labores preventivos, ven no inverno, ven na primavera e que chega o verán estean realizados. Calqueira comunidade de montes, e se nestes 4 días que houbo para debatir ou interesarse polas mocións, ou así o preguntara, a maior parte das comunidades aínda recibiron ben mediado o verán ou ben casi rematado o importe das cantidades que eran para destinar a limpeza. Recibiron casi ao fin do verán. Vale, entón iso é o que non pode ser. Entón hai cousas que hai que corrixir e que mellorar. E eu creo que as mocións, máis alá da consideración, todos estamos coas vítimas, evidentemente sí que se está, e non se achaca ao Partido Popular, ou polo menos nin se me ocurre, marcar responsabilidades directas das tristes novas que houbo con xente, como tampouco no seu momento cando finou xente. E evidentemente, ora, tamén é triste que as imaxes de xente apagando lume con caldeiros sexan moi equivalentes ás imaxes do Nunca Máis, do Prestige, sacando o aceite con caldeiros, e que se produza cada ano isto, cando hai medidas aquí que fala de xente profesional para realizar iso, e sobre todo levantar tamén a prohibición aos parques de bombeiros a realizar labores cando a situación é insostible. Non sei que se agarda para poñer en funcionamento a todos os bombeiros, os que estean de vacacións, os que non estean, os que estean de turno e os que non estean, estar atentos e de reserva no parque de bombeiros, que é o que teria que terse feito nestes días. Entón, pola miña parte, máis nada, simplemente apoiar e dicir que se apoia as mocións e pasamos unha a unha a votar por orden de, máis ou menos, comenzamos cos acordos. Si que quería engadir que hai unha referencia no apartado 3, cando se fala de acometer unha política forestal baseada no aproveitamento multifuncional do monte e na reversión do monocultivo de especies pirófitas, facer unha chamada aquí a prohibir a expansión do eucalipto no país. O sea que sería o punto 3 da moción do BNG, unha chamada directa cando fala de especies pirófitas a decir que non haxa máis expansión de eucalipto en Galicia. Entón empezamos votos, moción BNG, votos en contra, abstencións, votos a favor, moción do PSOE, votos en contra, abstencións, votos a favor, moción de Rianxo en Común, votos en contra, abstencións, votos a favor, por unanimidade. Pasaríamos a seguinte, do PSOE, Servizo de Cuidados
paliativos a domicilio. Porque é un servizo que xa hai anos que existe, porque estemos a máis de 25 km do hospital noso de referencia, non temos por que non telo. Votos a favor da moción, pasamos a debatir. Bueno, pois, cando pasaron xa moitos anos dende que se implantou na nosa comarca, e nas outras tamén, o servizo de hospitalización a domicilio, a cidadanía que vivimos no concello de Rianxo, non podemos aínda beneficiarnos deste servicio. A razón de que pase isto é que está limitado por decreto a un radio de acción de 25 km respecto ao centro de referencia, que no noso caso está en Santiago. Aínda que dende os Sergas digan que os cuidados paliativos son atendidos dende os centros de saúde e sen intención de menosprezar a labor que estes profesionais están a desenvolver, dende este grupo municipal queremos que a xente que vive no noso territorio poda ser beneficiaria da prestación deste servicio do que dispoñen xa as persoas que viven dentro do radio dos 25 km. Os traballos en cuidados paliativos requiren da participación de varios perfis profesionais que traballen en equipo para poder atender todas as facetas dos cuidados que precise o a doente. Nos tempos en que vivimos, a distancia non pode ser unha excusa para que non poidamos ter todos os mesmos dereitos. Esta é unha demanda que hai dende fai tempo neste e noutros concellos que se encontran na mesma situación, pero aínda non se fixo ninguna modificación ao respecto. Por iso, o Grupo Municipal Socialista de Rianxo presenta ao Pleno o seguinte acordo: instar a Xunta de Galicia a que retire do decreto as distancias con respecto ao centro que teñan de referencia as doentes, para que así todos e todas teñamos os mesmos dereitos. Nada máis. Voceiro de Rianxo en Común. O máis podemos decir, apoyamos, queremos que efectivamente é un dereito de, non sei se forma parte da carta sanitaria dos servicios. En calquera caso, hai unha queixa que é incluso máis básica e non é a nivel galego, toman coñecemento a nivel estatal, que os propios membros dos equipos de cuidados paliativos o que están pedindo é que lles permitan seguir sendo un equipo de cuidados paliativos, porque parece ser que se están, bueno, pues en boa medida desarticulando, ou polo menos en algúns sitios, non? Accedemos a unhas actas dun congreso que se celebrou non hai moito, e a petición era que lles permitiran seguir, que lle deran viabilidade a ese equipo, non? Pero, bueno, en todo caso, nós apoyamos o de que se tomen as decisións que haxa que tomar para que se poida disfrutar, ou sea, para que se poida ter ese servicio. Voceiro do Partido Popular. Apoiamos a proposta. Voceiro do BNG. Sí, nós tamén, efectivamente, vamos a aprobar. Sabedes que xa tuvemos unha iniciativa parlamentaria o ano pasado, pideuse unha entrevista en outubro do 2010 para tratar este tema a xerente en 2016 para que ter unha entrevista ca xerente do Sergas e precisamente cousas do aquel, efectivamente chegou un email hoxe que tiña por aquí que vai a pasarse próximamente, contestando que vai a pasarse agora próximamente para tratar ese tema e outros máis. Dicir que tamén dentro do centro de salud do Sergas nos din que supostamente hai que poñer un límite en algún sitio, pero nós entendemos que efectivamente o límite nós que estamos a 25 kilómetros tampouco non desmerece, pero o que si nos parece que efectivamente os recursos públicos hai nos que gestionar ben, pero o que di o señor, estamos falando de sanidade e que non e que hai que velo ben. Seguramente, se estes cuidados paliativos lle interesara a algunha empresa privada ou aquel, pois seguramente ao menos estábamos falando de outro tema e non deste. Pero si, efectivamente, apoiamos a moción e esperemos que esta entrevista que vai a ter o señor alcalde próximamente ca xerente do Sergas, pois que se nos dé o parabén a estes cuidados paliativos e que podamos entrar nesa zona na que estamos, de Santiago. Moitas gracias.
Só engadir que na anterior entrevista na que se fixo en outubro coa anterior xerente, que agora cambiou, é unha xerente, unha persoa nova que vai vir, a explicación que daban é que Rianxo non é que estuvera desasistido, está desasistido por ese sistema. Falaban da suposta formación, e digo suposta entre comillas, xa, non sei, eu traslado cal é a resposta que nos vamos a encontrar seguramente o próximo día, que é que o persoal do centro de saúde xa está, que hai unha formación específica para o persoal do centro de saúde para atender eses cuidados paliativos dentro da súa zona de influencia. Creo tamén que efectivamente non é explicación, que o persoal de cuidados paliativos ten unha gran especialización, igual coincide tamén coa sospeita de que se queiran desmantelar ou de que poidan querer que desaparezan, si que non é o mesmo un equipo, unha norma de 25 km en Rianxo, que en media hora é o tempo de atención, que eses 25 km trasladados a outro lugar podería implicar que un equipo que sale do hospital a atender unha demanda deste estilo a 25 km igual só pode atender unha en toda a mañán, non? Polas distancias ou tampouco sería normal que só pudera desplazarse pola lonxanía. Non é o caso de Rianxo, eu creo que aquí perfectamente poderíamos ser atendidos pola zona sanitaria de Compostela, porque estamos a unha distancia, habería que falar a día de hoxe coa rede de autoestradas ou coas comunicacións máis en tempo que en distancia, para establecer unha diferenciación, non? De ser o caso, cando non directamente que amplíen e poidan facer o caso. Por iso tamén apoiar a moción trasladareina, aproveitaremos para trasladarlle a moción que se suma xa algunha petición xa anterior que iba nesa dirección, porque sabemos de casos onde consideraron insuficiente a atención que deron desde o centro de saúde, non se consideraron tan arroupados como cando estiveron atendidos directamente en algún momento polo equipo especializado do Clínico de Santiago. Entón, apoiar totalmente a moción. Entón, pasamos a votar votos a favor por unanimidade. Pasamos a seguinte de Rianxo en Común. Actuación en relación a edificios abandonados. A ver, bueno, nos en varias ocasións nos temos referido un pouco en outras mocións tamén, un pouco a toda esta situación que se dá bueno, pues en situacións de cambio social, non? Que cousas, equipamentos que noutro momento teñan un gran valor, pois polo cambio de usos, polo cambio de costumbres e tal, pois perden uso, permanecen aí e en ocasións pois poden supoñer un certo perigo é un certo problema estético en segundo lugar, non? A min en máis de unha ocasión me teñen preguntado a propósito de un edificio e iso non é perigoso. Pois eu non o sei, non será. Si está así, pois non será, non? Entonces, como, bueno, quizá o que procedera, decímolo aquí, non, fora ser quen de falar de unha segunda vida para determinados edificios, para determinados equipamentos. Pero, bueno, nós non... O objetivo que temos é moito máis modesto. Tratar de evitar posibles situacións de risco e evitar, na medida en que se considere, posibles problemas estéticos fundamentalmente no ámbito urbano, así o decimos aquí na moción. Vamos a votar a urxente antes de que continúe coa... Pois vale, xa vai. Votos a favor da urxencia e agora continúe. Vale, xa sigo leo os acordos e os acordos que propoñemos pois inventariar nun prazo de 6 meses todas as construcións que se encontran en ruína no noso concello, instar aos titulares a que acometan as obras necesarias para evitar as situacións de perigo para os veciños, no caso de que se den,
E nas zonas urbanas, nos casos que se xurguen de especial impacto, instar aos veciños a que cometan as actuacións de ornato legalmente exixibles. E por último, claro, nos casos de desatención, seguir o procedimento regulado no capítulo 1 do título 6 da Lei do Solo. Voceira do Partido Socialista. Gracias. Nos, respecto desa moción, pois, por suposto, estamos de acordo que todo o que supoña perigo para a seguridade dos viandantes ou que poda supoñer un accidente, pois sí que hai que adoptar todas as medidas que haxa, exixirlles que arranxen, pero no tema do estético, pois poñémonos no lugar do propietario ou propietaria, e claro, ao mellor non ten nese momento medios, estámoslo obligando, eu sei que hai leis, pero nós aí creo que nos vamos a abster, porque realmente se non supón un perigo, estás obligando a persoa ou a ter que vender ou malvender o ben se non ten cartos para facer para cometer as obras necesarias. Nada máis, se o estético pois se relaxa un pouco, pois apoiamos, se non, abstémonos. Partido Popular. A nos parecenos unha moción interesante, pero que está pouco desarrollada, un pouco en línea do que decía a voceira do PSOE. Parecenos interesante, pero claro, habrá persoas que non teñan medios económicos, para esas persoas que solución se lle pode dar. Despois hai, sobre todo hai casos en Rianxo que non se pode tocar unha vivenda porque está en juicio por temas de herencia. Hai varios casos que non se recollen na moción, pois que, claro, non sabríamos que votar, por eso tamén nos vamos a abster. Grazas. Ben, nós si vamos a aprobar, porque efectivamente é unha moción que, como ben di o punto 4, a Xunta de Galicia do PP di que hai que cumplir a lei do solo. Por lo tanto, oblíganos a esa xente que a estética, que corre perigo, etcétera. Por lo tanto, é de obligado cumprimento. Non é que nós queiramos obligarle ao veciño, efectivamente, que nos gustaría tamén que efectivamente cada un pois pudera dentro das súas medidas tela o mellor posible, efectivamente, pero nós efectivamente xa estamos actuando nos edificios abandonados, hai un censo xa de vivendas que leva a cabo a área de rehabilitación de vivendas abandonadas que se requiren, e tamén se fan requerimentos por ornato. En Rilo, efectivamente, se instou a máis de unha ou dúas vivendas que xa cometeron obras requeridas, pois porque efectivamente o veciño sufría as consecuencias e tampouco porque teñas unha vivenda e non a podas tal, tampouco podes estar efectivamente afectando ao veciño do lado con que che están entrando ratas ou con perigos de... Onte falouse na Xunta de Portavoces, efectivamente, de ver de entraremos na LUP, na Axencia de Legalidade Urbanística. É un tema que tamén se pode ver, efectivamente, que isto tamén o leve a Axencia de Urbanismo, e é aquela maiores que poderíamos ver despois noutra Xunta de Portavoces, e cando cheguemos a ver de si nos metemos ou non na Axencia de Legalidade Urbanística, pois ver de profundizar un pouco máis aí ou non, vendo os casos. Polo tanto, a nós sí nos parece que efectivamente se debe facer as obras que teñan perigo, e tamén aquelas de honorato ou de ornato que as persoas requiran, pois porque teñen tamén as súas propiedades que lle afecta esas persoas pois que a teñen un pouco así abandonada. Nada máis, moitas gracias. Eu creo que conviña un pouco matizar, porque cando nos estamos referindo a ornato e hixiene, hai unha ordenanza de ornato e hixiene que é quen impulsa que se poidan realizar determinados requerimentos que non son estéticos. Son estéticamente tamén chaman a vista, pero non se refiren a ese en concreto.
Ornato e higiene implica que unha casa que está en ruína, deixando no medio medrar as árbores ou non lle está entrando filtracións a casa do veciño, pola ordenanza de ornato e higiene se lle impulsa a que ese veciño realice as actuacións dentro dese solar que elimine esas situacións. Non é tanto que non nos guste o tipo de azulexos ou que non nos guste como está pintado. Eu creo que non vai por aí. Si que vai directamente a unha ordenanza de ornato e higiene que precisamente vai a eses solares abandonados ou edificios que teñen as medianías de mal estado que están creando problemas ou que están caendo cascotes ou que non estamos referíndonos tanto a un tema estético, senón un tema realmente de seguridade, que se lle está entrando. Unha das maneiras que hai de entrarlle ao veciño é mediante a aplicación desa ordenanza de ornato e higiene. Entón se lle aplica para que realice as obras, xa digo, non de repintado, senón de mantemento das súas fachadas, de mantemento das súas medianías, de mantemento dos interiores das súas vivendas, de ter que retellar e facer o que ten que facer. Eu creo que a caída, ademais, porque efectivamente aquí todos nos preocupamos ou saleu o tema de que requiramos a unha persoa que non pode facelo. Peor sería que por causa disto lle caia en riba a un viandante ou lle caia a un coche ou unha persoa que pasa por ali. Entón, é dicir, de alguma maneira temos que actuar e hai que poñerse as pilas e facer. E cando realmente exista ese perigo, esa posibilidade de que unha obra en mal estado, un edificio en mal estado poida polo seu deterioro causar un problema a persoas ou material, haberá que entrarlle o propietario. E de non ser posible, que esa é outra parte, aí, efectivamente, o Concello si actúa despois de todo un proceso legal que se realiza, de proceso de audiencia, de buscar propietarios, de requerilos, se non aparece dogas, etc., acaba exercendo ou executando subsidiariamente, o que quere dicir que a conta desa actuación lle vai pasar. Tampouco é cuestión de que todos realicemos as melloras a conta do público sobre unhas propiedades que son particulares, non? Entón, creo que non estamos falando, e cando se refire ao ornato, eu prefiro entendelo dentro desa ordenanza ou desa idea de ornato máis referido a temas de seguridade que realmente a temas de estéticos. E hai unha ordenanza municipal que xa ven de atrás e que eu creo que tamén incluso debe ter apoiatura en varias leis anteriores que posibilita que se lle exixa a veciñanza realizar esas actuacións. Xa digo, non cando haxa problemas de chamar a vista, non uns azulexos, non un repintado, senón directamente cando haxa un problema que poida afectar a saúde de persoas. Vale. Entón, pasamos á votación. Non sei como tratar o tema do punto, a votación punto por punto, acordo por acordo, visto que ela votaba en boa parte a favor só para aclarar un pouco nada, simplemente a interpretación nosa veu a raíz de que os edificios en ruínas dan a estética das vilas e tal, entonces faiche ver que é realmente á vista. Ou nós non éramos conscientes deso que significaba ornato e higiene, pois poñerlle ornato e higiene para que sepa que se refire e calquera que teña unha propiedade nese sentido este ou en perigo, pois xa dixemos. As de ruína tamén teñen unha que este en ruínas que corra perigo. Xa, non, e nos dixemos que, por suposto, as que corren perigo de caer encima de calquera viandante ou eso, por suposto que sí, pero a parte de estética, decíamos que pois non sei. Podemos suprimir de ornato, a frase sigue tendo sentido e podemos votar a todo. Que acometan as actuacións legalmente exigibles. Nas dúas leis, tanto na lei autonómica como na estatal, salen recollidos. Poñe ornato e higiene para que a xente saiba que xa. Por unha porcentaxe do valor estamos sendo moi lesivos coa persoa que ten
ser ele tampouco, como nós, o sea, decir, bueno, pues, así, non sei, pero bueno, nós de todas formas, claro, si se trata de buscar un punto onde podamos coincidir e que non cambie o sentido da moción, pois tampouco non é. Non, simplemente para que a xente, porque eu creo que calquera propietario ou propietaria que teña un ben que, aínda que non tiña pensado arranxalo, lle este molestando ao veciño, pois poñerase no seu sitio e dirá, pois se me estuvera pasando a min, gustaríame sabes, eso sí, pero esa parte que nos interpretábamos de estético simplemente porque a min pois non teño recebado e teño, sabes, neste momento mellor teño outras cosas que gastar máis importantes. Aí vou. De todas maneiras, aí tamén a lei tamén é bastante clara no tema de tal. Entón, quero dicir, cando se planifica unha actuación hai que facela completa. E eu creo que aquí coincidimos todos e coincide tamén, ou coincidimos coa lei do Partido Popular neste caso, cando fala de que hai que ir a construcións rematadas. Non é admisible, e eu creo que iso tamén hai que ir facendo dentro do orzamento cando te lanzas a facer unha reparación ou unha casa nova, hai que buscar o remate desa vivenda. Ese está sendo un dos grandes problemas do que acontece agora. Non é admisible que ao século XXI sigamos tendo estruturas a parte de arriba feita, de abaixo que non, etc. Eso, eu creo que hai medidas e xente que está intentando, e hai legislación, e eu creo que esta lei do solo está intentando entrar ao saco de evitar iso. Entón, decir, e para Rianxo eu creo que tamén sería dar un paso atrás que ahora permitíramos pois deixar ladrillo a vista, senón que o que hai que intentar mellorar. O ladrillo a vista hai que tapalo, os muros sen ladrillo hai que intervir en eso. Entón, ou se saca o de ornato e botámolo todos, ou se mantén con esa un pouco acepción máis de aspecto... Tampouco hai que darlle moita volta. Bueno, pois de ornato e hixiene, veña. De ornato e hixiene botámolo a todos, veña. Votos en contra, no punto 3 se poñería de ornato e hixiene. Está igual, vale. De acordo, pois entón, ben, en contra ninguén, abstencións, Partido Popular, votos a favor, co 3 ornato e hixiene. Por último das mocións, Lei de fomento de implantación de iniciativas empresariais, lembrándose do urxencia e despois está. Esta é moi fácil argumentar a urxencia, porque cando se elaborou era para opoñernos a un proxecto e agora xa é unha lei, entonces mira, se é urxente, é moi urxente opoñerse a esta lei de fomento de iniciativas empresariales. Ben, votos a favor. Pasamos a la votación. Bueno, a ver, fai agora unha semana aprobouse no Parlamento unha lei de fomento de implantación de iniciativas empresariales que para nós no mellor dos casos é innecesaria porque resulta que ven a ser unha lei de fomento da implantación de iniciativas empresariales fundamentalmente de carácter mineiro, de carácter eólico e de carácter forestal. E claro, por distintas razóns falamos hoxe dos aspectos mineiros, dos problemas da minería e dos problemas forestales. Poderíamos falar tamén dos eólicos, que sendo unha enerxía que nós en principio nos temos pronunciado tal, sacada dos seus cauces, pois tamén acaba sendo un problema, non? Entonces, nosotros, contrariamente ao que esta lei de fomento vai dirixida ás grandes corporacións que, bueno, pues, claro, teñen todo o dereito de operar no tecido económico, pero
que no noso tecido económico son insignificantes. Entonces estamos favorecendo a súa implantación ao mesmo tempo que non movemos nada para fomentar a iniciativa de a xente que fai os grandes aportes económicos no noso medio, que son as microempresas, os autónomos, as pymes, pero que normalmente este tipo de empresas as que tratamos de favorecer pois son empresas de carácter moi rapiñeiro, ou sea, que veñan aquí, extraen a riqueza e se van sin cumplir as garantías. Entonces, justamente nós, se tuviéramos que facer unha reforma, faríamos en sentido contrario, e creo que calquera persoa que non este así moi mediatizada políticamente e que vexa cal é a situación da minería, que vaya polo Caurelo ou Valdeorras, e vexa as explotacións de pizarra, en que condicións están os ríos, en que condicións quedaron algunhas que se abandonaron porque deixaron de ser rendibles. Calquera que vaya a, bueno, pues o tema forestal acabámoslo de falar, agora non fai falta quitar ningún tipo de protección, o que fai falta é regular. E o tema eólico, mal que nos pese, e nos estamos acostumbrados a todo eso e tal, temos unha paisaxe que xa non hai en Europa, nin parecida isto, non necesita expansión, necesita ser regulada. E estamos facendo unha lei que quita trabas administrativas, que pasa por encima de informes, que está sendo subvencionada e que está nun 90% en mans, repito o que decía a proposta da minería, nun 90% en mans de xente de fora de Galicia e nun 70% en mans de xente que é de fora do Estado español. Entonces, nos xa paso ás conclusións. Pois, bueno, queríamos transmitir ao Parlamento galego o noso rexeitamento da Lei de Fomento de Iniciativas Empresariais por ser contraria aos principios de sostenibilidade e protección do medio ambiente, da paisaxe e do patrimonio cultural, por alentar un modelo social desigual e injusto e por limitar o dereito das administracións locais e da cidadanía para participar na toma de decisións sobre proxectos empresariales de especial trascendencia económica e social. O punto 2, instar a Xunta de Galicia a planificar, programar e executar alternativas políticas económicas sustentables que garantan a preservación dos bens naturais, paisexísticos e patrimoniais de Galicia, xeren rentas ecolóxicas e sociais e que impulsen iniciativas económicas locais creadoras de emprego de calidade. E, por último, dar traslado ao presente acordo ao Parlamento, aos grupos parlamentarios e á Xunta de Galicia. Nos vamos a apoiar a moción porque nos parece que as leis deben de ser aprobadas por consenso, que se son boas, supoño que se convencen aos demais, así como dixemos cando foi, por exemplo, da lei da LOMCE, pois que nadie estaba de acordo, pois parecenos que todas as leis que non sean aprobadas por consenso, pois non deben de ser boas, nada máis. Voceiro do Partido Popular. A Lei de Implantación Empresarial ten como obxectivo a chegada de novas empresas e a incorporación de novos sectores que contribúan ao fortalecemento e a mellora da competitividade do tecido empresarial afincado na comunidade galega. A Xunta aposta por un texto aberto e participativo. Por iso, nestes momentos, estás a recoller as propostas e melloras dos diferentes axentes económicos e sociais para contar coa mellor norma posible. O texto que buscou foi simplificar os trámites administrativos, facilitar o acceso ao solo industrial e ofrecer máis incentivos fiscais ás empresas. Haberá incentivos ás propias empresas para asumir tributos autonómicos, pero sempre baixo criterios de investimento e creación de emprego. E incentivos aos concellos a través da súa adhesión ao convenio proposto pola Xunta e a FRECAM, así como adherirse como concellos doing business. Neste sentido, ainda lía hoxe unha nota en prensa, eu son nacida na Costa da Morte, nunha terra que se chama Muros, preciosa, e teñen un problema cunha fábrica Calvo, non sei se lle soa,
Vale, pois estás a buscar unha medida, entonces esta medida é a que vai axudar a que a ver se hai un outro inversor que poda coller esa fábrica e seguir mantendo emprego na zona. A actividade económica e o emprego sempre será unha das preocupacións fundamentais do Partido Popular de Galicia. Por iso Galicia debe poñer os medios legais e normativos que nos permitan atraer as instalacións de novas empresas en Galicia e blindar a competitividade na nosa comunidade fronte a outros territorios próximos. Galicia vive un momento de crecemento económico e estás a comportar dun xeito exemplar a nivel nacional con datos como o crecemento do PIB. Hoxe salía a EPA, a verdade, dos resultados moi bons. A creación de postos de traballo, batendo marcas nas exportacións e manténdose cos niveis de endebedamento e déficit por debaixo da media nacional. Por eso, atopámonos nunha situación na que a competencia existente dentro de España e da Unión Europea, pero tamén en países como Marrocos, está a complicar a chegada ou expansión de empresas á comunidade galega, polo que desde o Goberno galego e o Grupo Parlamentario Popular tomouse a decisión de proceder á tramitación desta proposición de lei con medidas que impulsou o sector industrial galego. Galicia non debe competir con territorios do noso entorno pola vía de baixar salarios ou reducir dereitos laborais. O que debemos facer é utilizar os instrumentos que contempla o noso autogoberno para mellorar cuestións como as restriccións normativas, o tempo para o inicio dunha actividade ou o número de procedementos para poñer en marcha unha empresa. En definitiva, debemos consolidar a recuperación da economía, a creación de emprego de calidade e a reindustrialización do noso país, e esta proposición de lei nos permitirá seguir avanzando nestes obxectivos. Con respecto ao aproveitamento eólico, forestal e de cooperativas, esta norma facilitará a tramitación administrativa do eiro forestal. Crearase unha xanela única coordinada pola Conselleira do Medio Rural para tramitar as autorizacións. Ademais, con carácter xeral, eliminarase a autorización actual para ser sustituída por unha comunicación previa, o que reducirá o prazo de tramitación. Xa que, bueno, entendemos que aquí, para montar calquer tipo de empresa, hai unha burocracia que, para mí, bueno, para o Partido Popular non é normal. Tamén flexibiliza os requisitos para a creación de cooperativas en Galicia, rebaixando de 3 a 2 o número mínimos de socios para a súa constitución. Por outro lado, a Xunta segue a impulsar as enerxías renovables da man do sector, como demostran as melloras introducidas na futura Lei de Implantación Empresarial para que Galicia conte cunha regularización máis áxil. De feito, a eólica galega ten unhas oportunidades gracias a esta lei e as últimas poxas de renovables, que fan que Galicia conte con máis de 6.000 vatios de potencia a instalar. Máis nada, gracias. Ben, pois nós sí que vamos a apoialo, porque visto lo que nos conta aquí a concelleira do PP, hai que ter moito medo ás instalacións de empresas que se nos pode vir encima, porque nos vai comparar con Marrocos, temos os millores soldos, as pensións máis altas de todo o territorio español, etcétera, rapiñan aquí todo o que queren e efectivamente temos un emprego de calidad que nos venden, xa Fraga nos seus tempos nos vendía efectivamente como os máis traballadores que máis traballan a precios máis baratos, lei de eólicos, que unha lei que se tuvo que pagar, que levaron a xuicio e que recortaron, etcétera. Nós non estamos para nada de acordo que a señora portavoz do grupo do PP, porque para nós o que vivimos no día a día é totalmente distinto, e esta moción ben o explica, e o explicou ben o concelleiro de Rianxo en Común. O que fai é abrirlle as portas a calquera empresa e que faga efectivamente o que dixemos, que non poda haber unhas alegacións a unha mina ou a alguén que se queira instalar e que non despois de que se faga o mal, pois efectivamente depois choramos e vemos que efectivamente os nosos mariñeiros non van a poder traballar, ou teremos xaulas no mar, teremos, etcétera, empresas que veñen, rapiñan o que temos, se van e deixan nos deixan outra vez
de brazos caídos, e iso non é o emprego, nin é o que nós pensamos que este país necesita. Moitas grazas. Ben, e antes de... Sí. Matizar algunha cousiña? Son moi longos e moi complicados para os autónomos, para as pymes, tamén para estos, pero menos. Pero resulta que aos outros non lle lo resolvemos. E resolvemos a xente que en términos de emprego supón menos do 10%, supón menos do 10% e mal emprego. Mal emprego e a costa de cargarnos a nós os costes colaterales. As reposicións unha vez que se van e todo eso, a pesar de que a min, sí, efectivamente, poden firmar que van facer unha reposición, pero de verdade, vai ter polas canteiras de Valdeorras ou de Caurel e verás que non a fan, que se van sin nada. Crea un pouco emprego e tal. Despois, non necesitan incentivos fiscales, teñan os cartos por castigo, son propiedade dos fondos buitre, a maioría delas. Veñan á rapiña, teñan os cartos por castigo, non lles fai ninguna falta, sí que os collen. Cuarta cuestión, non teñen posibilidade de fuga, o vento é noso, os montes están aí, non nos poden levar. A mina de cobre en Touro ou a poñen en Touro ou non a poñen, non hai posibilidades para Portugal, para Marrocos, nem para ningún sitio, está aí. Entonces, e outra cousa, claro, nesta cuestión de modelo económico que nos ven transmitido de Berlín vía Madrid a Santiago, díganos que nosotros somos, o noso é o turismo, ou sea, somos os camareros de Europa e somos os que lles vendemos materias primas sin elaborar. Materias primas sin elaborar, porque, por exemplo, Ence fabrica moita pasta de papel, pero non fai papel. Entonces, pídennos desde Alemania, vía Madrid e a Santiago, que sorbamos e soplemos ao mesmo tempo. Porque, claro, se queremos dedicarnos ao turismo e ter un turismo de calidade, tenemos que ter un medio ambiente razonable. Entonces, claro, se deterioramos o medio ambiente non podemos... Eu digo isto dentro de... A ver, claro, eu teño a miña... Eu coxeo de unha pata política, ti coxeas de outra, claro. Pero tamén creo que podemos falar de un xeito máis ou menos obxectivo de unha situación, e a situación que se nos dá a nós aquí é esa. Independentemente de que seas de OPP, de Rianxo en Común ou que non seas de nadie. Non hai a disculpa esa de que se nos están indo empresas po norte de Portugal, as de automoción, claro, esa sí, pero non se nos van as dos eólicos, porque ou se poñen aí no Barbanza, ou aí ese vento non o poden levar, é noso, imposibilidade de levar. Bueno, non me quero alargar tampouco. Antes de pasar a votación, sí que quería mencionar, fíxose referencia na argumentación da concelleira do Partido Popular a unha estrategia que acaban de lanzar de Facendo Negocio, con nome en inglés, facendo doing business, que se está intentando potenciar un acordo da FEGAM que teremos a oportunidade de analizar e de ver se Rianxo se incorpora a eses incentivos que promove a Xunta. Moitos deles son a renuncia por parte do Concello de impostos que teñen que ver con nós, reducción de IBI, parte xa temos, como é a reducción do IBI xa existe, a bonificación pola implantación do IBI, do ICIO, fala tamén do imposto de bens inmobles e fala de algún outro. Voto en falta, dentro dese facendo negocio, a nós, cando están chegando alguén preguntando polo parque empresarial, pregúntanos polo prezo das parcelas. Ese é o primeiro que nos preguntan. Non nos preguntan como bonificamos a instalación nos preguntan directamente polos prezos. É dicir, hai unha componente do prezo das parcelas dos polígonos empresariais, en especial dos que son da empresa SEA, esa sociedade
participada en 15% Xunta, 85% Ministerio, por tanto Goberno do Estado, e pregúntanos polo prezo. Precisan que os prezos das parcelas do polígono de Rianxo sexan máis económicas e que haxa máis flexibilidade para dividilas e que haxa máis flexibilidade para facelas máis pequenas, e preguntan por outra serie de políticas que non están ben desenvolvidas no que é a iniciativa esta de facendo negocio FEGAM. Eu creo que tamén compría que houvese tamén unha política de incentivo de rebaixa sustancial do parque empresarial. Mencionamos Portugal e nos encontramos que Portugal prácticamente ás veces regala chan. Eu non sei se hai que regalar ou non regalar, se é necesario chegar a eses límites ou esas cousas, pero bueno, sí que se menciona dentro das claves da instalación de empresas, a parte do que poida ser tal, o baixo precio do chan empresarial, que contrasta co prezo do chan público en Galicia, non? Na parte que nos toca, xa digo, hai varios empresarios que veñen preguntando cal é a rebaixa no prezo Entón, valoraremos o tema dos impostos municipais para rebaixarlos e favorecer esa chegada e acollernos realmente a esa campaña, a ese programa de incentivos da Xunta, que terá unhas ventaxas, uns inconvenientes, unha renuncia a impostos municipais, pero creo que non se ataca a unha das claves que é o alto prezo de algunhas das parcelas do parque empresarial. E é algo do que tamén se queixan os empresarios. Entón, que tamén exixir que por parte, sobre todo do Ministerio, que tenga máis alta participación, haxe tamén unha política de incentivos e que baixe un pouco a terra a facer iso, non? Entón, bueno, visto votación, votos en contra, abstencións, votos a favor. Pasamos ao apartado de rogos e preguntas. Rianxo en común. A ver, temos rogos e preguntas, así por orden. A ver, unha que en realidade tiñámola para o pleno pasado, pero estaba moi recente a cousa, decidimos deixala para isto, e sobre todo porque hai tempo máis que suficiente para tratalos, se considera, non? E é que hai algunhas críticas que parecen fundamentadas en relación ao dispositivo de seguridade durante as festas, especialmente o do último día. Ainda sabendo que este dispositivo ten que ser claro e imperativo, nada impide que se escoite as persoas e colectivos antes da súa elaboración. Pregaríamos que de cara ao vindeiro pois o fixaran. Outro rogo, despois dos incendios dos días 14 e 15 apareceu na prensa unha entrevista co xefe da policía local. Non era exactamente unha entrevista, senón eran unhas preguntas que lle facían no marco de un artigo máis amplio, pero falaba de que ían poñer en marcha un plan de actuación que empezaría por Burés, pero nós tampouco gustaríanos que nos fixeran partícipes dese plan. Outro rogo é que xa falamos aquí del, non sei quen, pero sí que se falou aquí deste asunto, que era relativo ao tráfico de entrada e saída da zona da piscina a determinadas horas, que sigue conlevando certos perigos, con xente dando marcha atrás a calzada para que saia outro, non sei, tampouco supoño que algún arranxo se podrá buscar para eso. Hai persoas que se queixan da situación das beirarrúas que van en dirección ao Outeiro desde o cruce de Moinhos, porque a maleza se invade e porque teñen lousas levantadas. Tamén pregaríamos que atenderan esa situación. E os contedores de lixo do Araño, supoñemos que como noutros sitios, pero nós chegounos a petición desde o Araño, necesitan unha limpieza e pregaríamos que a fixeran. Preguntas. A ver, algúns veciños siguen opinando que a limpeza dos entornos urbanos é deficitaria, non sei se o teñen constatado e se tomaron ou pensan tomar algunha medida.
no patio do Colexio Castelao unha vez máis volve a amontonarse escombro, é unha situación recurrente, e, home, pensamos que deberíamos rematar con esa situación, é un espacio bueno, que non é apto para ese tipo de práctica, non? As beirarrúas e as cunetas en moitos lugares necesitarían unha limpeza. Aquí falouse en algunha ocasión dunha doble limpeza, que a segunda coincidiría con este período no que estamos, non sei se a van a facer. Hai xente que se queixa de beirarrúas resbaladizas na zoa da Martela, non sei se teñen constancia, se saben a que se debe, se se pode arranxar. E despois hai o tema das lousas levantadas nas beirarrúas, pois eso xa é unha constante, non deste pleno, senón de moitos outros, e non de un lugar, senón de moitos, e supoñemos que, bueno, pues que eso se debe a que se colocaron mal, e entonces se se colocaran ben, pois ese problema non o habría, pero o caso é que é tan generalizado que ao millor compría ver outro modelo de beirarrúas que, ademais de solucionar ese problema, solucionara outro problema que hai de armonización. Teño entendido, un día dicíame unha persoa, eu non o sei, pero dicíame unha persoa que tiña detectado 27 tipos de plaquetas distintos nas beirarrúas de Rianxo. Non sei se é certo, pero que en todo caso, ao mellor, este problema pode nos levar a considerar o tema das beirarrúas. Hai sitios que se resolve de outras maneiras. E nada máis. Bueno, os rogos. Que se faga algún mantemento nos muiños que foron rehabilitados fai uns anos. Non podemos deixar que agora se volvan a arruinar, polo menos que non se enchan de silvas e maleza. Que se procure facer a sinalización dos lugares e rúas do concello que non a teñan. É importante para facilitar as labores dos repartidores e incluso dos visitantes para que saiban en que zona se encontran. Pola carretera entre Abuín e Rañó camiñan moitas persoas para ir á misa, ao cemiterio, ás actividades no centro cultural. Habería que ir pensando en acondicionar unha beirarrúa para que podan facelo con seguridade sen correr o risco de que sexan atropelados. E mirar, que seguro que ha de haber algunhas zonas máis no concello que necesiten e que teñan ese tránsito de xente camiñando. Rogar tamén que sempre falamos de espellos, e o espello do Pazo, polo visto, non está, pero non está operativo, non se ve ben, se puderan mirar a ver que pode facerse para que preste o servicio ben. E ora as preguntas do Pazo. Explícache de menos. Do Pazo de Ría, do Pazo de Saída de Pancho... No, do Pazo. No, a de Pancho no, ao do lado de Odía, que vai... Ese está con manchas, non se ve. Bueno, as preguntas. Séguese controlando a desratización das rúas? Chegaron os queixas de que hai ratas nas rúas como o Portiño, a Fonte, Cabo da Vila, Río de Cima, e se se está a facer, pois o mellor hai que valorar se é efectivo, porque a xente queixase. Que se sabe das papeleiras que se solicitaron para a zona dos Asteleiros? Ou teremos que ter o capacho amarrado ali ás farolas como está ahora? Queremos volver a recordar que en varias zonas da vila hai adoquíns e reixas, que xa falaron tamén os de Rianxo en Común, en parte levantadas e que supoñen un perigo de caída para os viandantes. Xa é unha cousa recurrente en varios. En concreto, recordamoslle un adoquín que hai levantado na Rúa da Fonte, non esperemos a que caia alguén para arranxalo, para que sea ben visible, está pintado, a ver se eso, polo menos a xente que non tropece. Outra, é verdade que mandou quitar do Facebook da Policía Local un anuncio dunha concentración de apoio ás forzas de seguridade que se atopan en Cataluña. Se é verdade, cal foi o motivo? Con que asiduidade se libran as papeleiras que hai nas áreas recreativas dos distintos lugares do noso concello? Porque o domingo pasado na área recreativa da Laxe, en Taragoña, había un montón de lixo por ali tirado. Cando se van limpar os regos e tajeas
para que cando veñan as chuvias non se inunden as zonas ao non poder ir a auga polo seu sitio. Na zona da Fonte de Sestelo hai que arranxar un tubo ali nun rego antes de que haxa moita auga, senón despois non se pode facer. Naquela mesma zona hai tamén unha propiedade dun señor que morreu que creo que sin herdeiros. Está chea de maleza, polo que nos preguntamos se sería posible que se poidera utilizar como aparcadoiro para que a xente que vai á igrexa pois o pudera utilizar, xa que está preto. Recordar, preguntarse, porque eu creo que xa fixemos referencia no pleno anterior, a finca, a saída no Monte Grande, a saída da pista que vai á avícola Monte Grande, a finca que está á esquerda, as granxas, bueno, a finca que está á esquerda pois impide a visibilidade. Para poder sair, se está a erva algo alta, pois tens que sair ao medio da carretera. Ou, quero dicir, hai que os propietarios que teñan eso ben apañado, ou senón haberá que facer uso dun espello, porque a xente ten que arriscarse moito a meterse ao medio da carretera cando sae. Nada máis. Vou empezar polos rogos, un que me solicitou antes de empezar o pleno a plataforma do centro de día, que ao parecer vostede lle dixo que lle iba a dar unha aportación económica e solicitan un documento por escrito certificado da cantidade económica que vostede lle ofreceu, porque lle fai falta. A plataforma? A plataforma do centro de día de Rianxo. Sigo... A plataforma do centro de día sí, para aclarar despois a resposta. Sí, pero como usted se fai eco, é para un pouco precisar sí, a plataforma do centro de darlle unha cantidade a plataforma do centro de día. Unha cantidade económica. Se lle pode dar un certificado por escrito, é o que solicitan, do que lle dixo. Entendeu? Quere máis aclaracións? Podo seguir? Gracias. As barreiras en Taragoña, ao parecer está chea de baches e pode ser un perigo. Se poden ir a miralo e intentar deixalo o mellor posible. O Varo Aden en Taragoña, a parecer hai uns eucaliptos na carretera, as polas están como secas, son un perigo, se poden facer algo cas polas. Rogámoslle tamén que cando salgan as axudas para a adquisición dunha motobomba a solicite, porque creemos que é algo necesario para Rianxo. Cando salgan axudas para a adquisición de motobomba, que a solicite, porque creemos que é algo necesario. Este é un tema moi delicado, vai en relación co tema da policía local. Voulle dicir que non tome represalias contra a xente, porque non pense igual que vostede, e xa sabe a que me refiro. Aunque xa o dixo a miña compañeira do PSOE, a Policía Local de Rianxo entendemos que é un órgano independente porque interfireu a alcaldía no que poden publicar ou non no Facebook, máis concretamente porque lle mandou quitar explícitamente a publicación que anunciaba unha manifestación a favor dos corpos de seguridade do Estado, e se a vostede eso lle parece democrático. A baixa dunha auxiliar administrativa ten paralizado a área administrativa do Concello. Contratouse xa alguén, como está o tema da bolsa, está este asunto solucionado. Cal é o plazo de tempo que establece o Concello para contestar a un escrito que se presenta no rexistro, por rexistro? No mes de decembro solicitouse unha subvención para levar a cabo un plan de igualdade. Finalmente, pola súa mala xestión, a subvención houve que devolvela, pero nós estamos interesados no plan de igualdade e queremos saber se se vai elaborar ou se xa o descartaron. Máis nada, gracias. Empezando polo final, o plan de igualdade a mala xestión é a da empresa, que fixo un plan que non se axustaba aquí. Por lo tanto, o Concello, por responsabilidade, non paga cousas que están mal feitas. Entón, perdeuse a subvención, non gañouse non perder fondos públicos para pagar unha chapuza dunha empresa. E é así como vexo. Entón, chapuzas de empresa que nos fan un programa que valería para aquí como se vale para Monforte de Lemos, para Sevilla ou para Suiza, pois non se paga. Ou se fai algo que ten que ver coa realidade e se empregan o tempo en facer un plan correcto, ou senón, por moita subvención que haxa, aunque veña de outra administración, non se gasta. Non se vai malgastar diñeiro público nunha chapuza. Esa empresa nos levará igual ao xulgado,
pero non se lle vai pagar un informe, un plan de igualdade que non se corresponde co que tiña que facer. Por lo tanto, non volverás a solicitar, porque nós creemos que hai que facer un plan de igualdade e que temos que traballar de maneira ben feita, pero non se van pagar plans de igualdade que non se axustan ao que se contrata. Entón, aí, aunque se perda a subvención, perderánse moitas así, por non pagar. Non é que nós teñamos que pagar, non recibimos un diñeiro, pero non vamos pagar un plan nin con fondos nosos, nin con fondos de ninguén que sexa mal feito. Xa non está de baixa auxiliar administrativa, xa está incorporada, pero aínda así hai que reforzar evidentemente, como falamos. Están xa cos últimos trámites e eu espero que en cuestión de 15-20 días se incorpore unha persoa máis que axudará ao Departamento de Intervención. E igual, a comezos de ano, podemos facer tamén algunha outra persoa que contribúa a mellorar eses prazos de tempo de contestación de rexistro ou incluso o tema dos pagos. Co tema da Policía Local, simplemente apliquei o que aplica o Goberno tamén nas súas comunicacións. Ustedes non verán na páxina web do Concello nunca publicada un chamamento a participar nunha manifestación, nun encontro de parte do BNG ou de parte de algo que teña que ver coa miña ideoloxía. Non se fixe un chamamento desde as páxinas do Concello a salir en defensa da legalidade catalana. Hai convocada unha manifestación para mañán en contra do 155, non vai aparecer na páxina web do Concello esa información. Polo tanto, como eu non deixo que haxa e apareza na páxina web do Concello ningún anuncio institucional que veña desde esta institución que xogue coa xente que di me gusta ao Facebook en prol de cousas que entendo que son de partido e que son de parte, que son ideolóxicas e que, aínda que a min me gusten e que estea no goberno, non as publicito na páxina web. Tampouco me gusta, polo tanto, que desde unha páxina web onde decimos me gusta xente que compartimos e non compartimos, se fomente unha manifestación partidaria, unha manifestación que non só iba na defensa da Guardia Civil e dos corpos de seguridade, tampouco publicitei unha para solidarizarnos coa xente que foi mallada neses días coa Policía ou pola Guardia Civil, tampouco salín ali, non? Pois tampouco me gusta que usen unha páxina web para introducir cousas que teñen da Policía carga ideolóxica. E eu creo que a levaba, e a levaba porque se desplegaban bandeiras pola unidade de España, se desplegaban gritos contra o goberno de la Generalitat. É un acto político, polo tanto, é actuar en reciprocidade da mesma maneira que nos autoexiximos nós. Non verán ningunha chamada a participar nun acto do BNG nacionalista de parte que teña que ver carga ideolóxica. Non aparecen. Aparecen actos sociais, culturais, como quero que a policía tamén faga os seus avisos e avise de campañas de tráfico, de campañas de seguridade, porque aí estamos dicindo me gusta a todos, os que creemos neso ou non creemos e tal. Entón, usar unha páxina web do Concello para iso, creo que non debe ser. Entón, eso foi o único que houve. Por favor, retira un anuncio dunha manifestación, porque hai 15 días ou 10 días había outra chamada a outra manifestación que non puxestes. Unhas por Cataluña, outras sin Cataluña, unhas por unha cousa, outras por outra, e actuar en reciprocidade, que non se meta a Policía Local e os seus avisos en cousas que son con carga ideolóxica, que se limite a súa historia. E é o que intentei facer. Deberían ter consultado, porque non consultan, ou seja, aparece tamén un día tal. Entón, eu creo que esas cousas que teñen que ver con ideoloxía, que son partidarias, que non son ideolóxicamente alleas, nin son tampouco inocuas, hai que consultalas. E diría, non tería cara de decir eso se eu permitira desde a páxina web do Concello facer unha chamada a manifestación. E se ustedes o miran, non hai ningún chamamento a ningunha manifestación, nin 25 de xullo, vinde a Santiago, a manifestación que se fai ali, vinde a tal outra, non as hai, non as hai. E, por tanto, tamén pido que en reciprocidade se actúe desde unha páxina web do Concello ou dunha parte do Concello, como é a Policía Local, donde toda a cidadanía libremente se di me gusta para recibir información, pois que se use así. Simplemente iso. Eu creo que unha maneira de actuar creo que é correcta. Mañán hai unha chamada, unha manifestación, non sei cantos sitios, e non aparece. Cada quen ten a súa propia páxina web. Como a policía, se ten unha páxina Amigos da Policía e o publicita, dame absolutamente igual. Ora, Policía Local do Concello non dá publicidade de actos que entendo que son de parte, que
que son partidarios e, por tanto, non se deben coller. Non se tomou ninguna represalia, de feito, están todos traballando, por moito que tal. Incluso a mesma persoa que aduce continuou traballando sin problemas. Sí que o pensei, pero non por esta razón, sino porque a xente ás veces parece que obvia que esa persoa, igual no seguinte pleno, me din, mire, e por que levantou o reparo de Secretaría de Intervención que aconsellaban a non contratación dese policía? Igual poden preguntarme iso. Sin embargo, din, se non tomei medidas coercitivas contra tal. Pero o certo é que había un reparo de intervención e de Secretaría por continuar fora de tempo con un auxiliar que estaba para a temporada do verán. E, sin embargo, este alcalde que é coercitivo, que reprime e non sei que, levantou o reparo de intervención, e o digo públicamente, levantei o reparo do informe de Secretaría de Intervención e continuo contratando. Entón, tan malo, pois non debo ser. Igual son malo por efectivamente ter levantado un reparo que había e continuar con isto, porque o informe existe e o poderán ver, accedan o expediente de contratación e verán ali como está perfectamente formulado e onde incluso se pedía un informe da Consellería, da Axencia de Seguridade para levantalo. Entón, convén iso, non? Tomamos nota así de algunhas cousas. Perdón, señor alcalde. No, agora me preguntan e contestei, xa está. Eu creo que... Solo sería unha aportación. Sí. De cara a redes sociales, pois que solo se usaran os que usaran o que delegaran o que é o grupo de goberno, só as únicas... No, pero se a mí non me importa que, a ver, non importa que o que é cousas de interese, que son cousas de interese para todos, non hai ningún problema en que as coloquen e as penduren, que campaña de tráfico, controles de non sei que, mira que non hai cousas que decir, estafadores polas rúas de Rianxo, xente que non sei que hai 1001 de cousas de información que nos interesa a todos e que son de todos. Eu creo que neste caso, e xa Zanxo, actuábase partidariamente, e como vin tamén incluso as propias manifestacións, non estaba avisado de que había unha manifestación e máis non se prohibiu ni ninguén tal. Quero dicir que non hai ningún problema que nos manifestemos un a favor dunhas cousas, outros de outra, se iso está ben, iso aí radica a democracia. Ora, non debemos usala, e o digo porque, e repito, e remato este tema, porque intento ser tamén moi cuidadoso co que facemos nós, o que se sai tamén da páxina institucional do Concello, que non fai eses chamamentos a ningún tipo de manifestación, de encontro ou de parte. Só unha cousa que eu son valor, non é simplemente dar as gracias polo tema do persoal, simplemente dicir que estou no ayuntamiento, que nos conocemos todos, a miña mellor amiga é, por exemplo, do bloque, aquí o que menos que a mí, cando me contaron, preocupoume no sentido de que xerar odio creo que é o último, entonces nesse sentido acabo de escoitalo, doulle as gracias. E nada, que aquí neste ayuntamiento hai moitas ideas diferentes, pero todos somos amigos. De acordo. Ben, continuamos. Sí, ao final sí que aí podes intervir, Cheche. Sí, iso tamén é outra das partes que ten boas este Concello, que é que o público aquí directamente intervén ao final. Se van a outros sitios, ou presentan antes un escrito dicindo o que van dicir ou non lles deixan. Quero dicir, e aquí non hai problema chegar, decir, bueno, que é un concello que tamén se sinala por esa maneira de actuar, que non é tampouco moi normal que interveña, aínda que parece aquí que sí, está ben que o fagamos así. Vale, pero sí, solo quería decir que veño para o final, porque vou contestar unhas cuantas cousas. O tema da desratización continúase traballando, a idea é que veñen cada mes. Tuvemos unha xuntanza recentemente, porque recibimos esas mesmas queixas, tomaron nota de determinados lugares concretos onde había, creo que se puxeron en contacto na zona do Portiño, buscando realizar máis cousas. É un tema moi complexo, o tema dos ratos, das ratas, é un tema que é difícil de atallar, cada vez a rata estáse facendo máis resistente aos velenos, non está chegando, cidades poden coller un día e poñer ratas Estocolmo, unha cidade limpa supostamente do primeiro ou do primeirísimo mundo como Estocolmo, se encontra con un problema moi grave porque os velenos que usan non están sendo capaces de atallar o que é as pragas das ratas. Fanse inmunes, é difícil cambiar, é unha cousa que vai ser complicado. Por iso agradecemos
si hai lugares concretos onde se poda facer un traballo concreto de ratización, onde haxa que apoiar, que se avise, porque hai, de feito, xa digo, en algún caso concreto, mencionaba o Portiño, se mandou unha persoa a unha das queixas do Portiño, tamén en Fincheira, quero dicir, que intentar ir para intentar localizar, porque non está chegando poñer un despliegue. Entón, canto máis poidamos concretar que facemos, onde o facemos e con que medios, millor, non? Tomamos nota de todo o que ten que ver cos adoquíns e as aceiras. Sí que se presentou un proxecto no seu día nunha escola taller que actuaba en toda a recta de Taragoña e facía a idea era renovar boa parte da rede era unha das escolas taller dos módulos que había formativos que non saleu, pero está aí para que igual en algún momento saia. Implicaba actuar en toda a estrada da Xunta desde por Taragoña, non? Tamén, entre outras cousas, a hora de falar de Abuín-Rañó, Abuín parte da Deputación, tenselle requerido varios tramos a Deputación para que actúen tramos dela e que nos dote de beiras rúas. Está ese tramo de Abuín entre Brión e Rañó, está tamén o tramo da lá arriba de indo para Palleiro, tamén hasta as últimas casas, que tamén hai un tramo sin elas. Tense falado tamén coa conselleira Etel Vázquez de Consellería de Cultura para o tramo entre Burés e o Bar Lino e máis outro tramo que hai na Casilla. Estamos en riba das administracións, unhas para que fagan unhas, outras para que fagan outras, e o Concello de Rianxo para que faga o mantemento mellor posible das nosas beiras rúas, non? Miramos tamén o das beiras rúas, patio de colexio Castelao, tamén hai veces que aí tamén os colexios tamén teñen o seu propio goberno e deberían tamén autotomarse ás veces medidas, teñen un persoal que sin ser propio, que pagar o Concello, responde basicamente, ali manda máis no conserxe do colexio, o director do colexio, que o propio alcalde. O Concello limítase a pagar e tamén, se detecta isto, o normal tamén sería que os conserxes tamén botaran unha man na erradicación ou chamara e se puxeran en contacto connosco para retirar o que toque. Tráfico, entrada e saída das piscinas, pois igual a medida vai ter que ser igual radical. Se non se dá ou pos un semáforo ou buscas tal, ou igual o que tese que intentar evitar que esas prazas de aparcadoiro se usen ou restringilas a discapacitados e que a xente teña que aparcar no outro lado, se persiste o perigo, porque inventar máis anchura donde non hai vai ser complicado. Tomamos a medida na entrada de evitar aparcar para que favorecera polo menos algo a entrada e saída e non se me ocurre pois algunha outra cousa. E deixo porque remato, algunhas contestarei no próximo día. Cando falaba da nota de prensa da xefe de Policía Local, a medida que falaba de Burés non é nada máis que intentar facer cumprir a lei de incendios, esas distancias, e de intentar buscar un sistema que permita, falaba de Burés, pero isto é extensible a todos os núcleos. Hai que buscar unha maneira de facer cumprir a lei. A lei de acompañamento da Xunta, neste momento dos orzamentos, endurece un chisquiño máis as distancias. É previsible que, ainda que votemos en contra, vamos a intentar aplicar digo no Parlamento, aplicar a lei, e esa lei, a lei dos orzamentos, trae dentro das medidas adicionais unha serie de extensión, unhas melloras, esperemos, para dar ferramentas para poder limpar. Cando falaba o xefe da policía, falaba desa franxa de intentar buscar un método que sexa o máis áxil posible de comunicación co propietario da parcela, o máis áxil posible, no seu caso, de establecer sancións se non responde, e o máis áxil posible por parte do Concello para poder intervir cando nin responde a sancións nin responde aos requerimentos directos da policía, podelo facer, evidentemente, buscando quen se faga cargo económicamente da actuación. Entón, non era senón buscar esa triple axilidade nos pagos, sancións e limpeza subsidiaria a cargo do Concello. Entón, a idea non é só Burés, igual era Burés un plan piloto para empezar xa a primeiros de ano, pero coa idea de que todos os núcleos, os 60 núcleos de poboación que ten Rianxo, teñan garantida a franxa de protección, ben a que marca a lei de incendios, ben a que marca a engádega que se fai a través da lei de acompañamento aos orzamentos da Xunta. Vale? E agora deixo aquí, e agora si, Cheche.
se alguén do público quere dirixirse é o momento. Ah, sí, sí. Sí, mira, neste momento vos preguntades quen vai responder é o alcalde. É o momento de encontro co alcalde. Bueno, pois entón xa está entendido. Ben, eu que a min estranoume moito, si que teño que dicir, por responder esta cousa. Eu creo que a plataforma do centro de día non me comprometín a darlle ningunha axuda económica directa, Eu sou a portavoz da plataforma polo centro de día. Aquí como fallo de comunicación e un aproveitamento por parte do Partido Popular para escribir unha pregunta que, bueno, a xente está moi alterada. Moi alterada porque son 108 días os que se están aquí pechados. Entonces, bueno, Rosa, por favor. Levamos 108 días aquí pechados. Entonces, esa é a razón por aquí. Resulta moi irónico, ademais, porque, bueno, as persoas buscan as solucións como mellor poden. Entonces, dentro da búsqueda desas solucións, o que se fai é que se peta a todas as portas. Realmente hubo un fallo na comunicación. Desde logo, además é o Partido Popular o menos indicado de facer, de ser voceiro desta petición, cando a voceira aquí son eu. Por nota de Vanessa, non sei se está Vanessa, non está. Bueno, foi Vanessa que realmente dixo unha das miñas compañeiras de unha posible negociación que levamos tendo, que ademais nós non queremos levar ao pleno. Nós a única pregunta que facemos é que cousas concretas se está facendo desde a corporación para poder acelerar o proceso de conseguir o centro de día. A ubicación é o que nos preocupa, a ubicación. Porque cando ti vas pedirle algo á Xunta de Galicia, a Xunta de Galicia vai dicir como cando, donde e cuánto. Donde se fala dese terreno. Pero sabemos que ese terreno vai a tardar tempo. E hai situacións de verdadeira emerxencia para que se teña que vir ese centro para aquí. Nós pedimos o peche, pero vimos pensando que é necesario, de que está, ademais, tocando nas nosas vidas. Alguén que pode pensar, pode haber personas que pensen que foi o mellor un acto totalmente reflexivo. Non, foi un acto totalmente reflexionado desde a necesidade. É moi necesario o centro de día aquí. É moi necesario, ademais, que todos botemos a man para conseguilo. Sobre todo, no que é a composición de como vai ser o centro de día. Donde se vai facer o centro de día? Porque se decimos que é alá arriba, Rosa, por favor. Si é alá arriba, bueno, perdón, ademais, non nos queremos faltar o respeto a nadie, e moito menos a Adolfo. Desde logo que vimos partidos políticos que nos apoyaron. Por exemplo, pois viñeron as persoas do bloque, Mini, Ángela Franco, viñan de Marea, Lenceaga, o sea, do PP non nos veu nadie, e desde a miña persona eu pedín se o Partido Popular pudera traer alguén que nos explicara cal era a razón aquí. Bueno, o único que hubo foi malas maneiras na calle de unha maneira bastante vergonzosa. Nós o que queremos é realmente ser objetivos en canto a que sepades que é moi necesario. E se estamos aquí é porque as nosas familias o están necesitando, pero non porque non seamos malos fillos e non que queramos cuidar aos nosos pais. Nós queremos cuidar aos nosos pais e os cuidamos, pero o centro de día é algo moi necesario para poder compaxinar o traballo co cuidado dos nosos maiores. Non é sentaros nin traer unha persona que solamente se este dando de comer a unhas horas. Eso non é suficiente. Ten que haber un programa asistencial que se chama Centro de Día que fai máis humana a viver. E desde logo sí que nos colamos a falar co conselleiro e te explicamos este temor que tiñamos. E dixo, bueno, presentádonos un proxecto. Nós pedímoslo por activa e por pasiva. Desde logo, ese lugar, ese solar que se pretende facer, bueno, Adolfo pretende, pois, a ver se hai maneira de poder licitar con viviendas de protección oficial ou que sexa para telo gratis. Bueno, nos dá igual como sexa a maneira. Entendemos que moita xente que está aquí tamén ten viviendas de sobra. Hai viviendas de sobra aquí en Rianxo. Que non hai xente para ocupalas. Pero que non temos un centro de día para os nosos maiores.
E hai xente que está envellecendo de unha maneira totalmente acelerada, porque as horas que conseguimos, esas 1000 horas que conseguimos con este peche, non son suficientes. Darle de comer a unha persona maior non é suficiente. Ten que haber unha cercanía, ten que haber algo que ofrece o centro de día e que impide totalmente usar o geriátrico como destino final. Temos xente en León, temos xente en moitos sitios espallados por aí. E o conselleiro nos dixo en petit comité, sí, vamos a entender, que dixemos ao noso alcalde, que pareceu ben, incluso colleu e ampliou o estudio, dixo, bueno, pues vamos a buscar a maneira. Pero nós estamos reclamando esa maneira, con moita aceleración. Non nos importa tomar aquí as uvas, non nos importa. Si o peche é o de menos. O que nos desgasta é ver que non hai movimento de ficha. Que non hai un proxecto que diga, bueno, pues mira, sabemos que hai un módulo aí profesional, e outro día unha lista, digo, bueno, pues unha charla, chavales, eran 100 e pico. Hai un módulo profesional onde pode salir, pues mira, unha cooperativa, da que tanto se fala moitas veces, sabes? Bueno, pois se pode entender que de aí poden salir unha cooperativa, que se pode encargar ao mellor de un modo concertado. Non o sabemos. Reclamamos ás forzas locais, sabes? E nos dá un pouco carrase que fora este fallo de comunicación hacia aí. Así que non o metades na acta porque non sale de nós. Entendí, señor alcalde? Non sale de nós eso. Eso foi un maniqueo por parte de Vanessa hacia unha pregunta que se fixo porque se buscan as 1001 posibilidades. Se pedimos, por favor, encarecidamente, que os poñades a reunirvos entre todos e busquedes a maneira. Nós queremos aos nosos pais. E queremos con... Quizás ao mellor que queremos demasiado, por eso estamos aquí. É moi fácil quedarse nunha terraza mirando en un vil. Nos fixemos moitas manifestacións e levamos a noso alcalde con nós. Hasta veo a última, ele nos acompañou. Hoxe houve, por exemplo, o das pensións. Algo que nos atiñe a todos. Moi ben, está moi ben de hacer cousas a nivel global. Pero a nivel específico, Rianxo, in situ, xente que está morrendo de unha maneira acelerada, porque ademais é unha persona mellor que non conoce de nada, que intenta darle o mellor que pode da súa vida, esa hora que lle contratan esa pobre muller, e que dali non é suficiente. E dixemos que hai casos sangrantes, e que non se nos volva a utilizar o centro de día para facer política. Iso que queda moi claro. Entonces, pedimos, por favor, unha solución a isto. Nada máis. Iso é o que pedimos, nada máis. E perdoade que houbera subida de tonos. Iso é a resultante de haber estado aquí 100 e pico días. Que aunque ás veces nos escoitedes cantar, as nosas vidas están de lado. E isto é gratis. Estamos facendo gratis e dándonos para os demais. Sin arte, oficio ni beneficio. Entonces pedimos, por favor, que por favor os xuntedes e busquedes a maneira. Nos da igual que sea concertado, que sea como sea. E borrade de alta, por favor, esa pregunta do Partido Popular. O sinto, decirte así, pero non era a nosa... A min chamaronme hoxe que me aprobaban un centro de día, se leva un papel do alcalde firmado da cantidad de diñeiro que vai a poñer, e máis nós, os papeles firmados da xente que vai entrar. Entonces que me levaba ela mesmo á xunta, á persona, a falar... Pero iso, señora, é bastante diferente o que comenta agora do que me trasladou. Pero a min chamaronme por teléfono... Mira, pero, señora, eu sei que é usted boa vontade. Mira, o procedimento e a maneira de actuar é que eso mismo que yo digo a vostede, que nos lo dean, que nos lo pidan tamén por escrito, para que eu, cos compañeiros da corporación, poidamos facer o noso proxecto, valoremos nós tamén a diferencia do resto dos concellos. Do resto dos concellos. Si, non, señora, por favor, usted xa escoite, agora terá que escoitar. Agora teremos nós que nos lo dean por escrito, nós así saberemos que é o que nos piden, ver, cando falamos da aportación económica, tamén que sexamos conscientes de que o que nos poidan pedir supón unha renuncia ao que xa fixeron en toda a comarca, porque iso tamén hai que dicilo, é dicir, o que se está pedindo é que Rianxo pague o seu propio centro de día. Tamén é duro, Tamén é duro. Sí, é duro, que tamén teñamos que non, porque, sí, señora, porque por unha cousa moi simple,
porque nós tamén axudamos a abrir o de Boiro. Sacáronlle un pouco do seu a pensión, da daquela e daquela, para facer o de Boiro, para facer o de Dodro, para facer o outro. Démoslle parte dos nosos cartos para facer o de... E agora, que toca facer o de Rianxo, solo son os cartos de Rianxo. É duro, é duro, duro. No, pero é duro. Cartos a usted. A min non teñe que darme nada, teñe que dar o sistema ese, que non vale díxome, vale cousa escrita contra cousa escrita. Que digan eles o que queren e que se identifique, evidentemente, conselleiro, conselleira, director xeral, presidente non sei que, alguén... Que dixo eso a Aurelia foi precisamente a portavoz, que neste caso non é, pero bueno, é Vanessa, que lle dixo a ela. O que quero, o que vostede pensar é que non é de política, é porque me conoce e dolle a xente que sabe. A todos nos doe, a todos. Quero deixar de entender tamén unha cousa. Nós cando decimos como sea a conseguir o centro de día é que, por exemplo, os servicios que son que podrían ser de tipo municipal que están privatizados, caso Viacua e caso outros, esos chegase a ese extremo porque é necesario e non hai nada feito, sabes? No caso do centro de día, evidentemente nos puxamos dos nosos cartos para que se abriran esos que están aí ao lado. Pero esos que están aí ao lado, que se dicen que teñen as plazas libres, sabes? Que se dicen que teñen as plazas libres, con non enchelas tamén nos perjudican a nós. Entendes? Entonces nós non vamos a criticar aos nosos, precisamente porque non haxa, porque non fagan os seus deberes, sabes? Non vamos a criticar aos nosos. No, eu só quero dicir Eso é de silla administrativa. Quero dicir que sexamos conscientes de que cando vayamos a invertir, de ser o caso, unhas cantidades que van ser importantes, se así adota a corporación a decisión de levantar por sí un centro de día e de acometer a construcción coa fórmula que toque, que eso haberá o que ir mirando para que nos manexamos cartos públicos de todos, entón teremos o que ver, que sexamos conscientes do esforzo que se fai e de que é un esforzo que é grave en comparación co que se fixo para outro lado. Eu só quero que teñamos en conta iso. A mí iso. non me pediron que os fixeron, antes poñan unha cuarta parte, unha terceira parte. O alcalde entre ele, firmado con papel dele, e máis as firmas de conforme... Esa é a utilización dos cartos, sabes? Os que están apuntados aí para o centro de día, contan que ves a Xunta que non lo faciliten por escrito xunto ao compromiso, se o Concello é unha cuarta parte, que se comprometan eles a poñer o 75. Sí, por eso. Sí, unha terceira parte pon o Concello, por lo tanto hai dous tercios que sería quen lle dixo que os poñería ela. Entón quero dicir que tamén me poño por escrito os 2 tercios, digo para tamén ser clariños. Nos poñemos por escrito o noso tercio, e a outra parte que poña por escrito e confirme os seus 2 tercios. E entón chegamos a acordo. Eu vou chamar que me traia un papel da Xunta o que piden. Correcto, pois co compromiso deses 2 tercios da chega. E eu buscaremos tamén maneira de poñer o tercio que falta. E despois, usted con solo poñer un tercio. Vale, os 2 tercios serían eles, pareceme ben. Pareceme ben. Sí. É o normal na subvención, xa lle digo, señora. Normalmente vai así, un 75% eles e un 25% nós. A ver se é verdade. Bueno, gracias por ser tan amables e tan respetuosos e grazas a vos, vale? Veña.